Ola, eu son Raquel, son colexiada número 3808 do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia e formo parte de Fiadeiras, que é o grupo de traballo específico en igualdade e feminismos do CESGA. Fiadeiras temos a honra e ao mesmo tempo a responsabilidade de ser o grupo máis lonxevo, xa que neste próximo mes de setembro de 2021 faremos 10 anos como grupo. Durante todo este tempo de traxectoria, as nosas intervencións ou accións sempre tiveron un dobre obxectivo. Por unha banda, a nivel interno, con todo o que ten que ver coa mellora da nosa formación ou da nosa praxe como educadoras e educadores sociais de cara a incorporar dunha maneira efectiva a perspectiva de xénero e feminista e que esta permee todas as nosas intervencións socioeducativas. E por outra banda, a un nivel externo de cara á cidadanía, pois con diversas accións de corte reivindicativo, de apoio ás demandas dos movementos feministas ou participando nalgúns organismos de participación ou de consulta tanto a nivel municipal como autonómico. E para nós como grupo de traballo sí que é moi importante pois, estar apegadas e ir moi da man co movimento feminista, neste caso en concreto do galego. Por tanto, pois simplemente animarvos a que se estades interesadas ou interesados en formar parte de Fiadeiras, pois que contactedes con nós a través do colexio e xa vos explicamos máis polo miúdo que facemos e sin máis, pois animarvos a formar parte activa do Colexio de Educadoras de Galicia. Moitas gracias.